pola lá non, ese día que pode ter, hasta que se poñía tan nerviosa que poñía a man na porta, grité, e como non podía abrir, tiraba con forza, lembrado a forza que tiña, fa, arrincaba a porta, pa, contra a parede, pa, pa, porta no chan, chegaba a nai, pero Maruxa! Podes facer un efecto de nai desesperada? Só tedes que dicir, pero Maruxa, como se fose de nai desesperadas. Imaginade que alguén arranca unha porta. Chega a nai e di, Pero Maruxa! mira, moi ben, ainda estades calmadinhas, eso está ben. E Maruxa dicía, que estaba pechada, pois por algo será, dicía nai. Hai cousas que se amosan, cousas que non se amosan, cousas que se din e cousas que non se din. Pois non o entendo, dicía Maruxa, non o entendo. Outro día topou un caixón pechado con chave, púxose, pero que terá, pero que terá, pero que terá, ábrete caixón, nada. A lo jomola caixón, nada. E claro, xa sabedes, ábrete, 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 fuá, pá, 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 pá. Chega nai unha porta e un caixón. Claro, pero Maruxa! Pero Maruxa! Moi ben, que vete desagradación. Claro, chegaba, pero que estaba pechado o caixón, porque hai cousas que se amosan, cousas que non se amosan, cousas que se din, cousas que non se din. Pois non o entendo, dicía Maruxa. E así iba pasando o tempo, hasta que Maruxa se decatou de que a súa nai estaba un poquinho triste. Vos diredes, como se nota? Mais agora coas mascarillas e tal. Bueno, pois a nai estaba por aí facendo un... E ela pensou, debe estar triste. Pero deixou pasar o tempo, outro día... Debe estar triste. Pero xa outro día... Dixo, está triste, así que preguntoulle, mamá, que che pasa? E ela dixo, ai Maruxa, hai cousas que se amosan, e xa, cousas que non se amosan, xa, cousas que se di, xa, cousas que non se di, xa, e isto non se di. Pero Maruxa, que era lista, decatouse de que levaban tempo comendo só sopa. Eu non sei se vos gusta a vos a sopa, depende da sopa, o mellor, a ti si te gusta, a ti a de 12, 11, gustache, depende que sopa, non? Bueno, ela un día tomando sopa dixo, está ben. 2 días tomando sopa dixo, bueno, xa van 2. 3 días tomando sopa, 4 días, 5, xa estaba coa sopa, ningún fideo, era só auga, 6, 7, o 7º día dicía, pero mamá, que pasa que nesta casa só hai sopa? E claro, nai dixo, non dixo nada, pero Maruxa soubo. E vos que sabedes isto tamén, non? Que unha cousa tiña que ver coa outra, dixo, a miña nai faltalle alegría, así que vou ir buscala. E foi buscarlle a alegría a nai. E por onde crees que foi? Por un lugar onde se agochan todos os misterios. E sempre hai un camiño que leva a ese lugar. E sabedes cal é o lugar onde se agochan todos os misterios?